Pérez Ares aproveitou a súa presenza en Vila de Cruces para anunciar a inminente licitación das obras de mellora na cuberta e instalacións do Instituto Cruceño. Sí, efectivamente, neste momento estamos na fase de redacción do proxecto e en cuanto teñamos o proxecto xa redactado, que supoño que ao longo deste mes de abril, xa o teremos encima da mesa, procederemos a licitación deses talleres que son tan necesarios aquí no IES do Marco de Camaño. O proxecto conta cun orzamento duns 300.000 euros.